buscando recollidas no Apoi, encontrei unha carpeta que poñía Galicia Exterior. A verdade que xa vira en outras ocasións, pero non se me dou por entrar. Entrei e vi unha carpeta que poñía Montevideo. Un escoitando, canción por canción, eran todas da mesma señora, que era Gumersinda Rodríguez de la Fuente. E doume curiosidade por saber se era de Carballo, porque non especificaba a procedencia, poñía o nome e os apelidos, pero eu polo xeito de tocar, das melodías, de cantar, eso parecíame moito daqui, polo menos da zona de Bergantiños e Costa da Morte. Porque tamén falaba de Imende, de Valdai, non sei que, algunha copla. Preguntámoslle a Lourdes Rei, que é unha alumna nosa e amiga, que, bueno, ela naciu aló no Uruguai, e casualmente conoce moita xente, porque claro, ela tamén de pequena pois estuvo en centros galegos e tal. En 3-4 semanas aproximadamente demos con Gumersinda, que nos custou un pouco de traballo, porque claro, ela alá coñecíana como Linda. Bueno, síguena coñecendo como Linda, non te ríes, ti. Bueno, eso, que siguen coñecendo como Linda. Entón, pois claro, custounos un poquinho de traballo por eso, porque por Gumersinda non a encontrábamos. Con todo este rollo seguimos en contacto con algunhas persoas de varios centros de por alá. E casualmente este ano, despois de varios anos, a Xunta abriu as listas para apuntarse para dar formación no exterior. Entón, apuntámonos, colléronnos e falamos con esta xente se estaban interesados en que fóramos dar formación alá, e tamén aproveitamos en ir a visitar a Gumersinda, a Linda. Actualmente ten 99 anos, está moi moi ben, bueno, ten algunha dificultade para camiñar, eso, pero bueno, cousas da edad. Pero de memoria está super ben, acórdase de todo, cantamos con ela, tocamos, moi ben, a verdade. Nos custou un pouquiño ubicala, encontrala, porque alá a xente chámalle Linda. Gumersinda tiña un veciño que un día preguntoulle: mire, e usted como se llama, tal? E dixolle ela: Gumersinda. E dixolle: ui, que nombre máis feo. E dixolle: bueno, pois usted chámeme como queira. E entón chamoulle Linda, e Linda pa aquí, Linda pa ali, e ao final quedoulle. Claro, a xente sabía quen era, pero non sabían o seu nombre real. A xente buscaba por Gumersinda Rodríguez de la Fuente, non sei que, pero nadie daba con esa señora. Según nos viu, directamente empezounos a falar o galego. Sí, como si tuvera sempre aquí. Ela marchou aos 20 e pico de anos e nunca máis volviu a vivir aquí. Agora, con 99 anos, que fai aquí sola? A súa familia ten alá. Falando con súa neta, Rosario, non podía dormir polas noites porque estaba super emocionada de que alguén da súa terra que a fora visitar. Máis que nada, recordarlle. Sí. Porque devolverlle, penso que non é a palabra, porque nós non lle temos nada que devolver porque xa o teño. É recordarlle, darlle as gracias, máis que nada, por algo que nos deron e que podemos seguir mantendo con estas, por exemplo, gravando isto, para que noutras xeracións que ao mellor poidan acudir a algo así e poida seguir todo isto. Nós xa tiñamos ganas de gravar algo, xa facía tempo, e queríamoslo facer con Andrés, que xa graváramos outro tema, xa facía uns anos. Dixemos, mira, temos unha idea, tal, ocorriusenos isto, de facerlle como unha pequena homenaxe a Gumersinda, mais tamén a Carballo, porque non encontramos nada de por aquí que fora gravado, nin nada. Entón, temos a portada da gravación, que nola fixo Jorge, que a verdade que quedou moi chula, con fotos que nos pasou Rosario, súa neta, que nos pasou unhas fotos do visado de cando saliu daqui, de Vigo, saliu no 53,
desas viaxes longuísimas que duraban 20 días, 15 días. Cos seus 3 fillos. Marchou cos seus 3 fillos. Eran pequenos. Sí, pequeniños eran. E o seu home xa estaba lá. Recollemos esas fotos. Unha das fotos que sale na portada pois é a última foto que sacaron en Carballo cos seus 3 fillos e ela. E tamén lle puxo unha foto diferente á súa cara, que, se non recordo mal, era a foto do visado. Creo que lle puxo a foto do visado por encima da última foto que tuveron, que fixeron aquí en Carballo. Levámoslle alá unha copia para ela e outra para a súa neta, e a verdade que quedou Gumersinda, feliz. Xa lle mandou a neta que lle puxera na súa mesita e que hasta que morrera que non lle quitaran dali. Non hai tanta xente como había antes, o que máis queda é xente maior. Despois outras xeracións ou volveron para aquí para Galicia ou siguen noutros países. E tamén é certo que moita xente que está actualmente facendo música tradicional non teñen ningún tipo de descendencia galega. Siguen querendo manter algo que, eles non teñen ningún tipo de arraigo con eso, pero queren seguir mantendo eso. A chica que dirixe un pouquiño o grupo de pandeireteiras, Adriana Puai, non é bailadora de flamenco, ten unha escola de flamenco e dedicouse desde pequena ao flamenco. Se non recordo mal, creo que unha amiga ou algo así, pois empezoulle a enseñar así cousas de pandeireta e así, pois namorouse da pandeireta, da cultura e tal, metiuse de pandeireteira e sigue. Creo que a maioría, ou prácticamente todas as integrantes do grupo de pandeireteiras non teñen descendencia galega. Noutros centros tamén vimos o mismo. En Unión Hijos de Morgadanes tamén había moita xente que non tiña ningún arraigo con Galicia, pero gústalle, vivírono desde sempre, porque en Montevideo, por exemplo, neste caso, hai moitísimos centros, moitos. Hai moitos galegos. Nós chegamos ali, o primeiro día, encontrámonos con un montón de xente que nos veu falar, xente maior, digo, que eran de Carballo, de Coristanco, de Cabana, de Ponteceso. A maioría eran os que emigraron a Montevideo, eran todos de aquí. Sí. A ver, aquí a vida para ela, como para moitos aquí, pois foi moi dura porque non tiñan para comer, non tiñan de nada. O seu home foi alá, así que se asentou e eso, pois foron eles tamén, ela cos fillos, pero aquí ela contaba que unha vez, cando era pequena, que pasou 2 ou 3 días debaixo da súa cama porque escoitou un montón de tiros e asustouse tanto que se metió e non quería salir. E claro, despois obviamente había asesinatos aquí, viñan fusilar a xente e ela viviu esa época, que moita outra tamén dentro desa dureza pois conseguiu poder quedar e iso, pero ela, por exemplo, decidiu emigrar e buscar unha vida mellor para ela e para os seus fillos. Foi panadeira. Sí, foi panadeira. Tiña unha besta e iba ca besta, eu que sei, creo que dixo que iba hasta Baldaio, a Laracha, iba, non sei, un montón de lugares, pois vendendo pan, e que moitas veces que lle daban pena aos nenos e así, que lle dáballo porque realmente a xente non podía comprar e así. Sí, estaba feliz, pero ao mesmo tempo a terra non se lle olvidaba. Ela, como di ela, Carballo sempre veu comigo. Ela cando podía sempre viña. Veu moitas veces a Carballo a pasar, pois ao mellor botaba un mes ou 2 ou así. Ela viña, estaba por aquí, iban a algunha festa ou algunha excursión. Sí. De feito, ela contounos que
en plan, pois a súa vajilla, as súas mantas e todo eso que o traía de aquí, de Carballo. Cando viña, Porque levaba. ela compraba aquí e levaba. Ti date conta tamén que os tempos alá, cando ela, bueno, que se puxeron ben económicamente ou o que for, aquí, se non estaba tan ben, e ao mellor compraban aquí máis barato. Entón, tamén podían aproveitar un pouquiño deso, no caso de que puideran levar, que a veces ao mellor non podían levar, pois polo tema das maletas co peso, estas cousas, pero de feito enseñounos a vajilla e todo. E sábanas, que tiña sin estrenar aínda, de cando ela facía os viaxes. Aprendiu eso, nas foliadas, máis que nada, en xuntanzas así Veciñais, máis Sí. que nada, porque realmente ela foi na época da guerra e facían, non podían tocar. Entón, facían así ao escondido e pouco máis. Daquela, pois aprendíamos daqui, outros dali, o que sabía dun lado, pois aprendías do outro, era así. Non era como agora, que temos información por todos os sitios. Entón, pois, o que podían. Basicamente. Sí, eran como reunións clandestinas, tal, e ela, bueno, era pequena, pero estaría por ali xogando ou tal, algo sempre, se che gusta, algo sempre che queda. Porque nós, cando éramos pequenas, escoitábamos unha gaita ou unha pandeireta ou tal, e estábamos ali pegadas como unha lapa, ali a ver que pasaba. Claro. Pois ela estaría o mismo. Ademais, non había outro tipo de música. Nós aquí agora temos estilo daqui, estilo de alá, pero aquí antes non había, antes había aquelo nada máis. Tiñache que gustar a juegos. Sí, sí. De feito, alá tocou con nós. Obviamente, ahora costáballe un Sí, pouquiño, sí. Claro, con 99 anos, Si, a madre dicía as súas limitacións. non me van las manos, non me van las manos. Claro, a ver, é normal, pero ela alá tocou moitísimo, moito. De feito, nas grabacións, enténdeselle todo perfectamente. Enseñaba ela moitas veces. Sí, ela, de feito, a moitas nenas e nenos que iban ali ao centro onde ela estaba, que era a Alma Gallega, enseñoulle a moitos nenos, porque non había profesores, claro, ela sabía tocar moi ben, ela cantaba ben, quen lle iba a enseñar? Entón, ela fixo de maestra. Que mellor maestra. Claro, ela fixo de maestra e era unha maestra. Toda esta xente, para nós, son maestros. Non estou moi segura, pero que incluso chegou a estar na directiva dese centro. Cando se facían festas, ela cociñaba, ela se poñía o seu mandil e tal, cociñaba. Cando tal, pois poñíase a tocar un pouco, volvía á cociña, sabes, en plan, pois eran todos galegos, en realidad. Entón, estaban nunha familia que aquí, por desgracia, pois non puideron formar. Entón, ela, pois, fixo dunha familia eso. Entón, é iso que para aqueles tempos nos flipamos, porque a súa casa deste centro quédalle como uns 40-45 minutos en autobús. Agora, imagínate antes. Entón, que ten moito mérito, porque estaban sempre ali. Galicia, miña Galicia, terra de tantos colores, que non che quere Galicia, non sabo que son amores, que non che quere Galicia, non sabo que son amores. Esa é unha das coplas que a min máis me gustou, porque non sei se a compuxo ela
ou si a cantaban aquí, non sei, pero é algo que me tocou moito sobre a emigración, porque alá, por exemplo, cando nos marchamos, casi toda a xente maior Maior choraba. que lle demos clase, porque quixemos abrir clase tamén para a xente maior, porque realmente son os que traballaron toda a vida para seguir mantendo eso, non tuveron oportunidades para poder seguir aprendendo algunha cousa, ou ao mellor non tuveron oportunidade de aprender se lle gustaba. Abrimos unha clase Sí, para xente maior que non sabía facer nada, nin tocar a pandeireta, nin algún tipo de instrumento pequeno, en plan cunchas, cucharas e tal. E viñeron un montón. Tuvemos alumnos. sí, fixamos un vínculo moi especial con eles, porque a maioría eran da nosa zona tamén, entón, pois sempre nos preguntaban cousas, todas as tardes tiñamos merenda. Eles cociñaban toda a mañá e facían tartas, que si, por exemplo, eu non podía tomar gluten, pois facíanme xa solo a tarta de Santiago pa min. E facían outros postres, Traíanche café, pizza, de todo. de todo. Toda esta xente maior, cando dixemos, bueno, esta é a última clase, xa non volvemos máis, ao mellor noutro ano volveremos, pois choraron todos, como si lle marchaba un familiar. Foi moi emocionante, a verdade. Porque outros tamén, pois, tiñan un fillo aquí, outro fillo alá. Por unha parte querían estar alá porque tiñan e outros querían estar aquí porque tiñan o outro tamén. Foi como moi duro separarnos, que foron 15 días, pero foron moi intensos. Foi jodido, porque vías que realmente que tiñan moitas ganas, sobre todo os maiores, porque foron outros profesores a darlles formación e todo eso, pero nunca lles deran a oportunidade de poder abrir unha aula para eles. Entón, claro, eles estaban hipercontentos. O primeiro que che falan é o galego. É o galego. Fálano daquela maneira, tamén o falamos nós daquela maneira, como nos sale, Sí. pero alá, Inténtano moitísimo. intentan falarche sempre en galego. Aínda que ao mellor se lle escape un pouco de castelán, tamén se nos escapa a nós, e moita xente aquí fala castelán, e non horneamos nada. Pois ali, o primeiro, según abres a boca, bueno, eu son Jenny, son de Carballo e tal, tal, bueno, eu tamén son de Carballo, eu son de Coristanco, non sei que empecenche a contar así a súa vida en galego, que iso, despois do mellor 60 anos, siguen falando galego. Date conta que eles levan toda a vida alá, non sei, non quero exagerar, pero 3/4 partes de Montevideo fácil ou a mitad son galegos. Si non son galegos 100%, Descendencia mínimo ten. fijo. Creo que foron eles o que levantaron o país realmente. Agradezco mucho al alcalde, aunque yo no lo conozco, pero sé que siempre será alcalde mío. Yo soy da parroquia de Bertua, eu son da parroquia de Bertua, un temento de Carballo. É o día que teña necesidade de pedirlle algo que no voy a recelar en pedirle. Porque la persona que es buena, de buen corazón, tiene que ayudar a los demás. Y eso yo también quiero ayudar a las pandeireteiras. Porque era moi nena cando eu aprendín a tocar a pandeireta. Quedei
muy contenta por lo que sé, por lo que son este país. Me dio la vida, lo pasé bien, lo pasé mal, pero como Carballo no hay. Un bico enorme. Le mandamos un beso Ai, non, un bico non, mando un bico, un abrazo. en su mapper. Ese ten señora que non se enoje porque o meu corpo ten Carballo. Divino.